Está. Sí, medo que non come, Estou xa. Vale. Hola, boa tarde. Hoxe os alumnos e alumnas do primeiro bacharelato imos entrevistar ao grupo de música tradicional Comando Coruxás. Somos Malena, Pablo Díaz, Alba, Mario, Sisto e eu, Pablo Arango. Benvidos. Moitas gracias, moitas gracias. Un dos aspectos que máis chama a atención de Comando Coruxás é a vosa estética. Como é o proceso de elixir a roupa para as actuacións? Quen elixe? Tedes prendas orixinais ou son réplicas? O proceso é bastante anárquico, en realidad, como todo o que representamos ou todo o que representa Comando Coruxás. Cada un vístese como lle ven a idea, que poden ser uns maquis dos anos 50, 40. O sea, nós creemos que os maquis daquelas eran así bastante anárquicos, non? Que non tiñan unha uniformidade na súa maneira de vestir. E así somos nós. A verdad que as prendas non son dos anos 50, ni moito menos. Algúnas son de Zara e outros do Springfield, pero mandando pego. Sí, bueno, xa o dixo bastante claro. Pero, bueno, hai algún que se documentou de carai, Algún que foi aí a buscar, a comprar en cada sitio que vai ti saber. Pero, bueno, sí, é un pouco así como dixo aí Pacior. Bueno, a segunda pregunta é: en que vos inspirou o Maqui Coruxás para poñerlle o nome ao grupo? Bueno, inicialmente o grupo éramos, primeiro 3, despois meu chino e fóramos 4 e ao final éramos 2 de unha parte, da terra de Melide e outros 2 da Ulloa, e no medio entre a Ulloa e a terra de Melide está o Carrión. Entón o Carrión é onde funcionaba un pouco o Coruxás. Eu creo que tanto os dunha parte como os da outra tiñamos de referente a este guerrilleiro, que foi casi o único que non conseguiron abatir, e que además creemos que foron loitadores pola liberdade. Eu creo que, parecenos bonito e interesante. Claro. Coruxás de onde somos nós é todo unha lenda, non? Cando éramos pequenos nos contaban historias de que se non nos portábamos ben iba a vir Coruxás e nos iba a levar. A verdade é que sí, eso é un referente ali na zona da Ulloa e das terras de Melide. E nos pareceu unha cousa moi ben, un leitmotiv moi bonito para tomalo como referencia para a hora de buscar a estética do grupo e eso. Sabes que empregades unha escopeta como instrumento musical. Como é posible iso? Con astucia. Hostia. Quero la ver. Hombre, que quero la ver. A ver, saco o Ferrancho aí. Eu son de Monterroso. Monterroso é conocido en toda Galicia maiormente por 3 motivos. Unha é a prisión, sí, e outra é a armería. Entonces, facendo honor e, xa que levamos esta estética un pouco bélica, vedes que unha escopeta non é máis que un cilindro, a que eu lle puxo un taponciño aquí, lle puxo buratos, procurando, afinala un pouco, e tocamos unha moñeira de Florencio, da Fonsagrada. Está moi fría esta hora. Tes unha escopeta musical. Cando fixemos a primeira sesión de fotos, apareceu este cun par de escopetas na casa. Eu creo que foi unha reminiscencia daquelo. Estivemos vendo o videoclip O Benemérito Foguete. Como xurdiu a idea da historia que contades? A historia, en realidad, ten unha base real. Un colega noso, que se chama Luchi, que de Lalín, un titiriteiro, nos contou a historia de amor dos seus pais e nos pareceu unha historia de amor moi bonita, porque o seu pai fora Guardia Civil en Lugo, ele era de Lugo, e danonlle como primeiro destino Lalín, e cando chegou a Lalín conoceu a que despois foi a súa muller. Pero, por achas ou por ves, a súa muller, despois de xa levar un tempo de mozos, el pediulle matrimonio, pero ela dicía que de ninguna maneira se pensaba casar con Guardia Civil, porque vos podedes imaginar que nos anos 60, que foi cando pasou isto, a Guardia Civil
digamos que se tomaba algunhas licencias que non lle correspondían, entonces esta muller pois lle tiña moita manía a Guardia Civil. E el, que tamén se chamaba Luís, un día de misa, a salida da iglesia, cando todo o mundo estaba salindo da iglesia, apareceu ali co seu traxe de Guardia Civil postiño nunha percha e pediulle un foguete ao fogueteiro e puxille unha lazadiña o foguete co traxe da Guardia Civil e arrimoulle o petillo e xum, bum. E bueno, nos pareceu unha cousa moi bonita, non? Que estoupara o traxe da Guardia Civil, nos imaginamos os cachiños eses de tela verde caendo sobre as cabezas de todos os presentes e eles ali declarándose amor eterno. Esa era unha cosa preciosa e entonces fixemos ese tema que lle puxemos así, o Benemérito Foguete. Que musicalmente tamén é un tema de amor, pero non é un tema propiamente tradicional, pero bueno, decidimos facer pois dun tema de Frank Sinatra realmente, facelo cunha formación tradicional, que é basicamente o que facían os grupos tradicionais, coller e tocar o que les parecía, pero co que tiñan. E parecemos, bueno, unha cousa interesante. Así que nada. Cales son os vosos artistas ou referentes musicais? Mima, pois dende gaiteiros de toda a vida, como poden ser os gaiteiros de Soutelo, até músicos de diferentes tradicións como, eu que sei, Messier Kerbegues e Veloses, na Bretaña, ou Patrick Molar, de todo tipo, ou xente que fai pop como The Police, de todo un pouco. Eu podría estar aquí horas, non sei ti, meu. Claro, a verdade é que pois non sei, aproveitando que estamos falando con vos, que non, que sodes as novas generacións, vos diría que non tuverades ningún tipo de perjuicio en valorar calquera proposta musical, especialmente as que tedes máis cerca, que moitas veces pasa que son as que menos valoramos, non? Tedes a Florencio, a Ramón da Chiculateira, a José Marentes, a todos estes gaiterazos da Fonsagrada, que penso que son moi a valorar, e nós así o facemos tamén. Además de todo o que dice Sergio, de cualquier artista internacional, que, bueno, que como a calquera nos gusta tamén moito ter en conta os artistas locales de onte e de hoxe e os de mañá, que seredes vos seguramente. Credes que é importante que se siga a facer música en galego? É imprescindible, máis que importante. Eu creo que sí, que é unha cousa... Eu creo que debía ser o natural, simplemente, non? Pois faz música en Galiza, faz música en galego, simplemente. Que pasa? Vivimos nunha situación que non é a natural, unha situación, pois, complexa a nivel de lingua e demais, pero natural, e o típico que che pregunta, por que faz música en galego? Pois porque son galego e fago música, debería de ser así. Se fora finlandés, pois faría... Claro, eso a un que vive en Portugal non lle preguntan por que faz música en portugués, ou un que vive en Francia non lle preguntan por que faz música en francés. Pois este é o mismo. Entón, eu creo que máis que un tema reivindicativo, que tamén debe ser natural. Se ti falas habitualmente en galego e faz música, o normal é que o fagas en galego. Que despois podes facer outras cousas, evidentemente, non? Pero eu creo que debe ser o natural, non? Penso que sí. Está bastante ben explicado. Quer dizer, nós vivimos habitualmente en galego, pois facemos a música en galego. E isto é o que entendo que lle pasa máis ou menos a todo o mundo, que fai música en galego. Pero, bueno, evidentemente tamén facemos política. Desgraciadamente, non? Estades pensando xa nun segundo disco? Bueno, si temos aí cousiñas xa na recámara. Non sei se agora sigue sendo a época de sacar discos ou facer singles, facer vídeos para poñer en YouTube e sacar, como se chaman agora? Singles, non? Singles, tal, sí. Para poñer en Spotify, pero sí, temos aí cousiñas xa na recámara e prontas para salir. A ver, é o que fala un pouco aquí Pablo, e é que o formato está en crise. Quero dicir, vos tedes reproductor de CD na casa, pois eu só teño no coche. Entón, faremos un disco, faremos un libro, faremos algo non físico, pois xa se de ver. Pero evidentemente propostas musicais en riba da mesa hai, e, bueno, pois faremos, ainda non sabemos que soporte, pero música faremos, evidentemente. Moitas gracias por aceptar o convite.
Tamén queremos agradecer aos nosos profesores, o Museo Etnográfico da Fonsagrada e a Organización da Foliada que participaron nesta entrevista. Antes de marchar, temos este presente para vos, por favor. Moitas gracias. Gracias. No, xa é un regalo, xa... Bueno, que vos estedes involucrados no que é a foliada, non? E que a disfrutedes, porque ao final a foliada ten que ser interactivo, senón non é foliada. Así que hoxe a darlo todo aí, Eso é, moitas gracias. Vamos a ver, Que lo abra. Oye aí. Mira que ben nos vai vir esto. Pois isto fai moita falta. Que estamos un pouco todos... Estamos aí nas últimas, na mitad deles. Bueno, pues moitas gracias. Moitas gracias pola mel, moitas gracias.